pouco facervos un paseo polas xentes, polo ocio, polo vivir Vilagarcía. E como estamos en martes, pois empezamos polo mercadillo porque para quen naceu en Vilagarcía, sobre todo quen nacemos no século pasado, é unha cita ineludible, non? Ir a comprar peixe os martes e os sábados, a comprar verduras, a botar un ollo polos postos da feira. Tamén pasamos pola Baldosa, porque é a nosa zona de ocio. De toda a vida foi como a zona dos viños, onde tomábamos un viño en lugares míticos, como Xesteira, como Bar Xentes, e agora converteuse nomeadamente polas mañás nunha zona onde almorzar cousas ricas, non? Levamos como moitos anos facendo almorzos chic, que agora está moi de moda, e a verdade é que Vilagarcía ten unha hostelería moi innovadora e leva xa bastante tempo. Visitamos en Lembrades a rúa, a rúa comercial, que agora mesmo se chama Rei da Viña, pero que vos comentaba que a partir de setembro se chamará xa a Rúa do Río, porque se están quitando dos roeiros de Vilagarcía, afortunadamente, os nomes franquistas. Rei da Viña era un alcalde franquista, entón vais a recuperar a toponimia que tiña antes do golpe, non? Que era a Rúa do Río, como coñece a xente maior aínda recorda de falar que as súas pais, as miñas aboas, falaban da Rúa do Río. Bueno, paramos aí con algunhas persoas, non? Como por exemplo Ángel, que ten o seu carrito de golosinas, que agora xa non é un carrito, que é un quiosco, onde as nenas dos 80 mercábamos, que nacemos nos 70, que éramos nenas nos 80, mercábamos as nosas lambetadas para ir a Cinarosa, para ir a Fantasio. Cando era un carrito, e aquí desde o ano 77. 77 aquí. E agora estamos aquí na Praza de Rabella, no Xardín de Rabella, que dá nome, ás veces comentaba, ao goberno local. A veces Rabella decide subir os impostos, porque como está situado aí ao fondo do concello, pois xa toda esta zona pois dá nome incluso ao goberno local en moitas ocasións, non? Estamos aquí porque eu creo que as persoas que nacemos nos 70, nos 80, este era o lugar da nosa infancia. Logo hai un parque tamén que hai que pasar, sí ou sí, que é o Miguel Hernández, que é un parque fermoso, pero que se fixo xa nos anos, neste século, no século XXI. Este Xardín de Rabella, pois eu creo que é unha parada obrigada para que fomos nenas e viñemos cos nosas aboas que nos pelaban pipas cando tiñamos 5 ou 6 aniños, nos finais dos 70, nos inicios dos 80, non? Por iso eu quería rematar o meu paseo pois nesta zona. A miña avó vivía moi preto, no Calexón de Rabella. Para min este é, se me decides, un lugar especial de Vilagarcía, para min sería tamén o Xardín de Rabella. Ademais, agora tamén mirábamos neste paseo que fixemos pola vila, ese esforzo de facer as rúas peonís, que parece que é moito máis vivible Vilagarcía, que está moito máis bonita, con fontes e con plantas, que todo o tempo co coche, non? Ademais, aquí é o complexo histórico de Vistalegre, onde está o pazo, o que queda dos pazos dos marqueses de Vilagarcía, que son dunha familia antigua de Vilagarcía, os García Camaño, e García Camaño el Hermoso e el Viejo foi o que fundou Vilagarcía, a Carta Puebla de Vilagarcía, que está datada no século XV. Entón, este é, digamos, a orixe da Vilagarcía moderna. Incluso o mercado, e o privilexio do mercado dos martes e dos sábados, ven destos señores que xestionaron ante a realeza pois a concesión do mercado para Vilagarcía. Nos escudos podemos ver que se trata do escudo arzobispal de Fernando Andrade de Soutomayor, que no ano 1648 pois funda este convento de Vistalegre, e tamén é o artífice da construción da igrexa parroquial de Vilagarcía, que é a Santa Valla de Aralonga, que tamén é unha xoia do barroco. É do pouquiño que desgraciadamente se conserva en Vilagarcía, porque a veces non hai unha sensibilidade cara ao patrimonio histórico, monumental, etc., que debía ter un mellor cuidado, non? Viñemos do século XV ao século I ou máis atrás. Esta é a orixe primitiva da Vilagarcía. Aquí está datado pois, un poboado castrexo xa na Edade de Ferro, na prehistoria. Entón, vedes aquí perfectamente a construción típica castrexa de forma circular, e este era todo poboado, non? Hubo distintas excavacións e estudos deste poboado castrexo, que é a orixe prehistórica de Vilagarcía, e fixeron estudios sobre el no século XIX-XX Manuel Murguía, e tamén o gran vilagarcián Fermín Bouzabrei, que tamén fala deste castro. Por eso
O instituto de Vilagarcía se chama, o do centro, se chama Instituto Castro Alobre, precisamente en conmemoración deste importante monumento prehistórico que temos aquí. En Vilagarcía tamén se innova. Somos unha empresa, consideramos referentes en innovación. A industria química aquí en Galicia somos máis de 30 empresas fabricando produtos para profesionais e sí que estamos moi orgullosos de ser unha empresa que os centros tecnolóxicos ou as universidades nos consideran un referente en innovación. Non somos os que máis facturamos, pero sí somos moi activos en desarrollo de novas solucións. Levamos desde 2007, levamos xa 18 anos, e como facemos produtos a medida que vamos validando solucións para os clientes que nos van demandando cousas concretas, vamos incorporando esas solucións ao noso portfolio de produto. Entón, bueno, temos moita actividade e, claro, nestes 18 anos, pois se botas contas, non sei a canto sale o ano, pero facemos unha media de, non sei, 60 produtos ao ano perfectamente. Non somos de Vilagarcía, fundámonos aquí, somos xente de aquí, xeramos riqueza aquí e os empregados, os compañeiros son de aquí. Polo tanto, o nos interese é medrar aquí en Vilagarcía e xerar riqueza aquí na nosa contorna. Eu son un usuario do tren nos últimos anos. Creo que é un punto neurálxico de Vilagarcía que fai que sexa moi atractiva para vivir, porque é unha cidade pequena, moi acolledora, moi paseable, moi cómoda, que para isto, para a bici é fundamental. Hai que ter en conta que Vilagarcía é, digamos, o centro dunha comarca moi importante que é o Salnés. Aquí estamos falando probablemente de 200.000 habitantes, non é unha tontería. En conxunto, o Salnés ten tantos habitantes como pode ter Vigo, estrictamente Vigo, sin entrar na gran área de influencia, non? E Vilagarcía, nese sentido, agora mesmo é unha cidade moi cobizada, moi interesante para vivir. Sei de xente que, por exemplo, se xubilou e decidiu vir para aquí. A vida é cómoda, o clima é bo, é grata para vivir e está moi ben comunicada. Agora mesmo veño de xogar un partido de pádel, veño en bicicleta da illa a Vilagarcía, que son apenas 12 kilómetros, que se fan moi ben pola beira-mar. Creo que aínda temos que mellorar en moitos aspectos, máis carriles bici son fundamentais. De feito, eu cando dei o pregón das festas de Vilagarcía, que me honraron cando dei a de ouro ademais da cidade, plantexeilles chegar en bicicleta a dar o pregón. E hai un grupo en Vilagarcía moi interesante que se chama Vilagarcía en Bici e chegamos a mogollón en bicicleta, como 200 bicicletas, e diante o meu sobrinho Roque. Eu recomendo moitísimo a bici, non solamente en Vilagarcía, sino que creo que, comentaba xo antes of the record, non entendo como en Ámsterdam o 80% da xente vai en bicicleta, co clima que teñen ali, co frío que fai. E aquí, nin o 10% da xente usa a bicicleta. Para min é bastante incomprensible. Hai unha cantiga que di, se vas a Carril, ao mesmo chegar, verás Cortegada deitada no mar. Deitada no mar, chorando por ela van os mariñeiros nos botes de vela. Así di a cantiga. E creo que Cortegada, bueno, non teño moito máis que explicar, aí o vedes, non? É belísima, é unha illa virxe, unha illa que conseguimos salvar. Eu non sei que tería 15 anos, teño 66, o sea, 50 anos atrás, máis ou menos, estivo a nada de ser urbanizada, de se converter, e digo con todos os respetos, na Toxa, porque a Toxa, que é unha preciosidade, agora mesmo é un parque temático, non? E esta é unha illa con cabalos selvaxes, cun bosque de acibro, cunha beleza, con auga dentro. É unha maravilla. Cortegada é preciosa. E salvámola protestando, non? Porque esta illa foi regalada graciosamente polo pobo de Vilagarcía á familia real, e a familia real graciosamente quixo facer negocio, cousas das familias reais. E se parou, protestamos e conseguimos que agora forme parte do entorno do Parque Natural das Illas Atlánticas e, por tanto, estea pura e conservada. Todos estes paus que vedes marcan terreos. Aquí se dá a famosa ameixa de Carril. De feito, este ano terei a honra de ser o pregoneiro da festa da ameixa de Carril. Entendede a nosa enorme preocupación porque o Ulla, que é o que desemboca aquí, estes lombos do Ulla, dá unha ameixa espectacular, veña en mal estado porque estean montando altri.
no centro de Galicia, porque Altri, en Palas de Rei, ven todo por aí e desemboca aquí. Entón, esta é a nosa enorme preocupación, e igual hai que facer como fixemos con Cortegada, parala a base de protestas. Eu, que xa estou moi retirado de casi todo e moi desenganado de casi todo, sigo protestando por eso, porque igual que creo que conseguimos salvar Cortegada, pero que salvemos tamén as ameixas de Carril e a pureza destas augas.